A vida volve ás rúas das vilas, iso sí, de xeito limitado. Dende onte, os máis pequenos da casa poden saír unha vez ao día para pasear durante un máximo dunha hora. A medida é un primeiro paso cara ao desconfinamento. A ilusión dos cativos e dos pais foi o protagonista da xornada de onte, que transcorreu sen sancións nin incidencias en Pontevedra, no Salnés e no Barbanza. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ofrecemos imaxes dese primeiro día de paseo dos cativos e de hoxe, segunda xornada con esta medida en vigor. Pero antes actualizamos a situación da pandemia do coronavirus na nosa contorna. A mala nova do día cheganos dende Barbanza. Esta mañá falecía no hospital da zona un home de 81 anos con COVID-19. Tiña patoloxías previas. Esta morte, sumada a rexistrada tamén na madrugada de onte domingo neste mesmo centro hospitalario, sitúa o número de vítimas por esta doenza na comarca en 4. O último dato facilitado pola Consellería de Sanidade sitúa o número de positivos por coronavirus na área de Santiago Barbanza nas 129 persoas. A cifra supón un día máis un descenso no número de casos. Dende o pasado sábado o número de ingresos baixou en 12 pacientes. Dese total, a maioría dos hospitalizados localízanse no Hospital Clínico de Santiago e na Residencia Integrada Porta do Camiño, un total de 99, e 5 na Rosaleda, e un total de 16 pacientes seguen en unidades de cuidados críticos. En canto ao número de ingresos actual no Hospital do Barbanza, a cifra ascende a un total de 8, despois do falecemento na madrugada de onte dunha muller de 86 anos e hoxe dun varón de 81, en ambos casos con patoloxías previas. Con estas dúas mortes, o número de vítimas por esta doenza na comarca do Barbanza sitúase en 4. O número de test ou PCRs realizadas nesta área sanitaria supera xa as 13.721 e o número de altas sitúase xa nas 272 persoas. Precisamente esta fin de semana producíase no Hospital Clínico de Santiago unha alta especial. Trátase de Mari Carmen, de 68 anos, un dos primeiros ingresos neste centro hospitalario por coronavirus. Despois de 40 días ingresada na planta 3, no control B, o persoal sanitario que a estivo tratando celebraba a súa alta domiciliaria, despedindo-a agarimosamente con aplausos. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, a cifra de altas médicas supera xa a de novos contaxios. O número de infectados nesta área é de 569, é dicir, un máis ca onte. Deles 20 permanecen illados no Hospital Montecelo, 2 no do Salnés e un no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Ademais, 5 pacientes continúan ingresados na UCI e 541 evolucionan nos seus domicilios. En canto ás altas médicas, nas últimas 24 horas rexistráronse dúas. O total dende o inicio da pandemia ascende xa a 158. Lembramos que o Sergas continúa tendo dispoñible o número de teléfono 900 400 116 para dar información xeral sobre o coronavirus. Neste eido, a Consellería de Sanidade reitera que o 061 é só para emerxencias ou casos graves. E xa lle lo adiantábamos o inicio deste informativo. As rúas da maioría dos concellos volveron onte domingo a cobrar algo de vida. Por primeira vez e despois de máis de mes e medio de confinamento, os nenos puideron sair á rúa. Iso sí, durante tan só unha hora. Como na maioría de concellos da zona, no Barbanza o primeiro día de saída dos nenos menores de 14 anos, despois de máis de mes e medio encerrados, viviuse tamén con normalidade. Non houbo incidentes destacables e a maioría da veciñanza respetou as normas establecidas, mantendo a distancia social, en algúns casos, os menos, como recomendaban, ataviados con luvas e máscaras de protección. O uso dos parques estaba prohibido, como tamén o estaba o feito de compartir xoguetes, polo que a maioría dos cativos neste primeiro día fora da casa optaron por un paseo coas bicis, patins e triciclos. Aínda así, como en todo, existe picaresca. De aí que moita xente apele á responsabilidade dos proxenitores á hora de sacar os seus fillos á rúa, exixindo que se cumpra a normativa e non ter que lamentar nun futuro a volta das medidas máis duras do confinamento. Despois dunha hora fora, volta á casa, lavarse ben as mans, desinfectar roupa e calzado e volta á rutina, a que moitos cativos empezan xa a acostumarse. O feito de estar todo o día na casa xa non é un problema, senón para algúns todo o contrario.
Aínda que non é habitual, segue habendo casos de incumprimento das normas de confinamento establecidas. A Policía Local de Ribeira tivo que acudir a unha vivenda nun edificio da zona de Avesadas, en pleno casco urbano, na que ao parecer se estaba a celebrar unha festa de cumpleanos. Foron os propios veciños da zona, ante o ruido existente, os que alertaron os axentes, que unha vez ali puideron comprobar como no piso había varias persoas que non residían nel, saltándose a orde de confinamento, polo que foron denunciadas. Precisamente en favor desa boa convivencia para todos e todas e facer máis efectivas as normas en canto á saída dos menores, o Concello da Pobra ven de establecer unha serie de recomendacións e instruccións. Estas últimas si son de cumprimento obrigatorio e fan alusión ao uso de determinados espazos do Concello, como é o caso dos paseos marítimos e as praias. Iso quere dicir que cando nos incorporemos ao paseo temos que dirixirnos sempre cara á esquerda. Iso pasa, pois, por exemplo, no Paseo das Xunqueiras. O Paseo das Xunqueiras é moi estreito e moi demandado para os paseos, por lo tanto, se circulamos libremente, os intercruzamentos van a ser masivos, van a ser moi elevados. Sin embargo, se todos seguimos o mesmo sentido de circulación, se reduce moitísimo a posibilidade de que nos crucemos e, como decía antes, solamente será cando se adianten as persoas. Por lo tanto, reducimos moitísimo ese risco de contagio. E o mesmo faremos no Paseo da Alta e no Paseo da Illa. Sentido de circulación horaria, cada vez que nos incorporemos ao paseo, xirar á esquerda. Non estaban sinalizados, hoxe vamos a empezar a sinalizar, e estos son de obrigado cumprimento. A alternativa é pechalos, e non queremos pasar por eso, porque precisamente para evitar esa aglomeración, esa densidade, cantos máis espazos teñamos para acudir, máis reducida será esa posibilidade de aglomeración. Aínda que os concellos non teñen competencia para modificar ningunha das instruccións que establece o Goberno do Estado durante o estado de alarma, o Executivo pobrense realiza tamén unha serie de recomendacións á veciñanza para facer máis efectivas as normas establecidas en canto á saída á rúa dos menores. Unha delas é que nas rúas principais, que contan con beirarrúa en ambos lados, deberá empregarse sempre a da dereita. Para evitar a coincidencia de moita xente na rúa ás mesmas horas, mesmo propoñen que as familias saian á rúa á mañá ou á tarde en función do seu apelido. Salir por apelidos da A ao L, do M ao Z. Facemos dous grupos e según se xa día impar ou par, se poda salir nunha franxa horaria diferente. É un pouco lioso ao principio, o recoñezo, pero unha vez que o temos claro, se repite un día tras outro, e se un día pudemos salir de 9 a 12 ou de 3 a 6 da tarde, pois o día seguinte é ao revés, podemos salir de 12 a 3 ou de 6 a 21 horas. Que se pretende con isto? Pois na zona que está máis masificada, que hai máis población, intentar dentro do posible, porque ti, pola mañán, a min pásame, decides a que hora tes que sacar o neno ou a nena, a que hora decides, pois mira, vou a seguir a recomendación, se teño completa liberdade, por que non seguir estas recomendacións e intentar evitar coincidir con outras persoas. Estas últimas son recomendacións, polo que neste caso non son de obrigado cumprimento pola veciñanza, polo que nin se vixiará nin se sancionará aos posibles infractores. Praias e parques abertos é a nova imaxe que tamén se repetiu nos concellos do Salnés. A primeira xornada de saída dos máis cativos onte transcorreu sen ningunha incidencia, cun cumprimento xeralizado das normas establecidas. Bicicletas, patins e carriños de bebé volveron tomar as rúas despois de máis de 40 días de confinamento polo coronavirus. A ilusión e o entusiasmo marcaron os primeiros paseos. Hoxe, a pesares da chuvia que caeu de xeito intermitente durante todo o día, moitos non quixeron perder a oportunidade de volver sair de casa e gozar do aire libre. Por exemplo, dende o Concello de Vilagarcía, o Goberno felicitou os veciños polo seu comportamento, aínda que destacou que se trata dunha actitude que se ven producindo durante todo o estado de alarma. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, o Vilagarcián é un dos municipios con máis baixo índice de mobilidade. Así as cousas, Rabella informa que na noite do sábado ou domingo sí que se produciron denuncias de mozos que se desprazaban en coche para ir ou volver de casa de amigos. Ata o momento en Vilagarcía rexistráronse ao redor de 300 denuncias por non respectar o confinamento. E Pontevedra volveu a converterse na cidade dos nenos. A alegría dos máis pequenos é sen dúbida protagonista destes días. E aínda que na Boa Vila non houbo ningunha denuncia neste sentido, dende o Goberno local insisten na importancia de cumprir coas medidas marcadas polo Estado.
Tras máis de 40 días encerrados, a ilusión e a alegría dos máis pequenos volven a encher as rúas da Boa Vila. Unha ilusión e unha alegría que van aparelladas de prudencia e responsabilidade. Polo xeral, os pontevedreses cumpriron coas medidas establecidas polo Estado, algo que foi aplaudido esta mañá pola voceira do goberno local. Neste eido, Eva Vilaverde asegurou que o modelo de cidade de Pontevedra favorece o cumprimento das normas marcadas para as saídas dos nenos. A configuración da propia cidade e o modelo de cidade favoreceu que isto se fixese de maneira máis distendida porque, a pesar de que as zonas céntricas sempre recollen un pouco máis de xente, caso da Ferrería, Alameda ou incluso o paseo todo de Beiramar, pois si é certo que ter os espazos públicos amplos para poder camiñar fixo que a xente se repartira moito máis pola cidade. Tras a alarma social polas aglomeracións de xente xeradas nalgúns puntos do territorio nacional coas saídas dos máis pequenos, cabe destacar que en Pontevedra non houbo ningunha denuncia. O que si notou o Concello foi unha maior afluencia de xente durante a xornada de onte entre as 11 e a 1. Eu teño que decir que onte pola mañá aquí en Pontevedra si houbo moita afluencia de xente, pola mañá, pola tarde non, pola tarde foi moi tranquila. Eu supoño que o feito de que coincidise en domingo, que fose o primeiro día e que aguantase o tempo sin chover, pois fixo que a xente saíse máis xunta pola mañá e tamén o descoñecemento de como se iba a desenvolver a xornada, pero certo é que pola mañá si houbo afluencia de tempos ou de xente, sobre todo entre as 11 e a 1 da tarde, vale? Foi así a hora punta onde máis afluencia houbo. Dende o goberno local piden á cidadanía que se sigan cumprindo as medidas de hixiene e que se sigan mantendo as distancias de seguridade. Ademais, recordan que os nenos solamente poden sair á rúa cun adulto. O incidente quizás máis repetido e que se aclarou foi pois que a veces íbamos dous proxenitores acompañando aos fillos, aos nenos e as nenas. Comunicóuselle que eso non podía ser, que tiña que baixar un só, era o primeiro día e a xente reaccionaba ben, non houbo excesivos problemas ou prácticamente ningún problema a este respecto. A pesar do bo comportamento dos pontevedreses, o goberno local segue insistindo na importancia de cumprir coas medidas marcadas polo goberno durante as saídas dos nenos. Pasear soamente unha hora ao día antes 9 da mañá e as 9 da noite, a 1 kilómetro de distancia como máximo e acompañado sempre dun único adulto. O Concello de Pontevedra non rexistrou ningunha denuncia ante a saída dos nenos esta fin de semana. Iso si, as denuncias por infringir o estado de alarma continúan. Do 14 de marzo ao 22 de abril contabilizáronse 393, a maioría a homes. Non hai estudos máis alá, nin si saen máis os homes que as mulleres, pero si é certo que un 75% das denuncias son a homes e un 25% a mulleres. E tamén, pois, que destas denuncias que vos digo, que andan alrededor das 400, pois un 27% delas son reincidentes, é dicir, pois hai un número de persoas, 38 persoas que son reincidentes. Neste sentido, decir que únicamente se produciron sin detención 2 dilixencias xudiciais á mesma persoa. En canto ás chamadas que a Policía Local recibiu dende a entrada en vigor do estado de alarma, a cifra ascende xa a 5.200. Na maioría delas pediuse información relativa ao COVID-19. Por outra banda, o Goberno local deu a coñecer esta mañá os datos relacionados coa recollida de lixo porta a porta. En total, houbo 32 casos dende o inicio da pandemia. Deles, 14 continúan activos, 11 foron dados de alta por negativos en coronavirus e 13 están no rural. O paseo dos nenos é a primeira medida de alivio do confinamento, pero está previsto que mañá o Consello de Ministros aprobe os criterios que marcarán a tan agardada desescalada. A intención do Executivo Central é que sexa asimétrica en función da situación da pandemia en cada provincia. Tras o encontro telemático cos presidentes das comunidades autónomas, Alberto Núñez Feijóo defendeu que a apertura sexa por áreas sanitarias en lugar de por provincias. Que a desescalada sexa por áreas sanitarias e non por provincias. Esta é a proposta defendida pola Xunta de Galicia para o levantamento progresivo do confinamento. Alberto Núñez Feijóo participou onte no 7º encontro telemático entre os presidentes das comunidades autónomas e o seu homólogo estatal. Lo más lógico, si unimos la desescalada a las garantías y a las infraestructuras sanitarias, hagámoslo por áreas sanitarias. Que la metodología gallega va a poner un zoom para
distinguir microzonas dentro de estas áreas sanitarias donde nos parece que puede haber riesgos menores y por lo tanto que se puede abrir de una forma más rápida por sectores. Hay otras zonas donde hay riesgos permanentes, sin duda los riesgos permanentes están en las residencias de tercera edad, en los centros de trabajo muy concurridos, en los colegios, y hay riesgos puntuales que pueden producirse en un ayuntamiento concreto o en una fábrica concreta e que, en ese caso, tendríamos que actuar. O presidente galego aposta tamén porque o Goberno central manteña a xestión da pandemia do COVID-19 e a planificación da desescalada con criterios claros, aínda que reclamou que exista unha cláusula de salvagarda territorial para as autonomías. Por lo tanto, si planteamos una cláusula de salvaguarda territorial, las comunidades autónomas podremos decidir con comunicación previa al Gobierno central, pero podremos decidir con cierta flexibilidad la apertura de los sectores económicos de acuerdo con nuestra propia situación sanitaria y con nuestra propia situación geográfica. Outra das propostas da Xunta é o establecemento dunha escala de risco por zonas, así como un desconfinamento segmentado por actividades económicas e con criterios demográficos. Maiores de 70 anos, de 15 a 69 e os menores de 14, tendo en conta as patoloxías previas. La desescalada ha de ser segura sanitariamente, ha de ser gradual y ha de ser reversible, es decir, dinámica. Si tenemos un brote, si este brote se produce en las próximas semanas, si el brote se produce en otoño, lógicamente tenemos que actuar de forma inmediata. Reactivar a automoción, os concesionarios e os talleres con cita previa e os mercados agrícolas e de abastos é outra das demandas de Núñez Feijóo, que urxiu a establecer un protocolo para que os restaurantes e comerciantes poidan preparar a porta pechada á súa reapertura. O sector do marisqueo tamén intenta recuperar pouco a pouco a normalidade. Despois do parón provocado pola pandemia do coronavirus, hoxe as mariscadoras do Grove, a Illa, Vilanova e Cambados volveron faenar as praias. Manter as distancias de seguridade e as máscaras son as súas ferramentas para evitar os contaxios. Ademais, volven coa incertidume sobre como acollerá o mercado o seu produto. Esta estampa volve a marcar a imaxe das praias da Ría da Arousa. Tralo parón na actividade provocado pola crise do COVID-19, as mariscadoras intentan dende hoxe volver pouco a pouco á normalidade. Evidentemente é experimental e collido con pinzas porque o non ir ao sector de marisqueo a flote tampouco estamos facendo unha prueba real do que sería a actividade diaria normalmente. E, bueno, pois se te digo, vamos a probar a ver que pasa, como se poderían respetar os protocolos establecidos e si é factible. Volven ao traballo de xeito experimental, intentando tomar medidas que axuden a previr os contaxios. Por iso as máscaras súmanse aos seus apeiros para mariscar. Tamén terán que agardar a distancia de seguridade entre elas. Queremos ver como funciona, porque non é o mismo traballar en unha fábrica ou en un sitio onde estás estático que traballar nun traballo como o noso. A maior parte da xente está ca vista fija no chan atendendo o seu traballo. É moi fácil despistarse cando tedes de conta tela compañeira a 50 centímetros. Ela vai a estar ao seu tamén, entonces é moi fácil que todo se vaya ao traste. A pesares disto, retomar a actividade é para moitas unha necesidade. Non saben como se comportará o mercado co seu produto, pero as súas economías non podían soster máis tempo o parón. A situación é agónica. Aquí non temos ingresos de ningún tipo. O noso oficio é un oficio que vive o día, que é imposible que teña un colchón para poder soportar moito máis tempo esta situación. Nadie nos botou un cable de momento e aquí hai xente que non ten xa para ir á compra. Ante esta incertidume denuncian ademais o abandono por parte das administracións. Nos deixaron desprotegidos, totalmente, porque por moito que pertenezcamos aos sectores primarios, o noso non é un produto de primeira necesidade. É moito menos que a incertidumbre económica que hai actualmente. A xente non vai comprar marisco. Vai comprar leite, galletas, fariña, o sea, produtos esenciales, non marisco. Esta desescalada no sector marisqueiro continuará durante esta semana. Está previsto que o mércores e o xoves saian faenar os rañeiros, tal e como acordaron as confrarías que forman parte de Rañeiros Ría da Arousa. Deste xeito pretenden evitar a saturación do mercado.
Aqueles traballadores afectados por expedientes de regulación temporal de emprego máis coñecidos como ERTEs que aínda non cobraran a súa prestación poderán solicitar un adianto á Xunta. O Diario Oficial de Galicia publica estes apoios que permitirán recibir de xeito inmediato 1.500 euros, cun tope mensual de 750. Puxemos en marcha a posibilidade de que tamén as familias se poidan aproveitar desas facilidades de liquidez. Puxemos en marcha un anticipo para aqueles traballadores que están dependendo nestes momentos do pagamento das súas nóminas a través do Ministerio de Traballo. Terán a posibilidade, mentras non se produce ese pagamento, que poidan solicitar na súa entidade financiera un anticipo que lle permitirá facer fronte a eses pagos tan necesarios, sobre todo agora que estamos a finales de mes. Poderán beneficiarse desta nova liña as persoas que presten os seus servizos laborais en Galicia que estean incluídas en ERTE aprobados como consecuencia da crise sanitaria e que aínda non recibiron prestacións que lles corresponden por parte do Goberno Central. Os adiantos, segundo explicou o conselleiro, están libres de xuros e comisións. O procedemento para solicitar estas achegas pode consultarse no espazo web da Consellería de Economía, Emprego e Industria, portal no que o Departamento informa sobre os diferentes apoios económicos en relación coa actual situación de emerxencia sanitaria. O Partido Popular de Barro desinfecta con medios propios e de veciños algunhas zonas do concello. Un camión cisterna percorreu as rúas aplicando 120.000 litros de auga con lixivia para loitar contra o coronavirus. Os populares repartiron tamén un milleiro de luvas e máscaras entre a veciñanza das parroquias e do núcleo urbano de San Antoniño. A formación reclamou tamén ao Concello de Barro que poña en marcha medidas deste tipo para evitar o impacto da pandemia no municipio. O náutico súmase aos sectores que reclaman medidas de seguridade fronte ao COVID-19. A Asociación Galega de Actividades Náuticas, AGAN, realizou varias reunións online con empresas do eido na procura de realizar un protocolo que proporcione seguridade aos clientes, comercializadores e persoal das empresas integradas no sector náutico. De feito, a asociación xa conta cun borrador que contempla medidas a aplicar antes de volver á actividade e que permitan garantir a distancia de seguridade, de hixiene e limpeza, de uso de equipos de protección individual e de xestión de refugallos. Ademais, levaránse a cabo as adaptacións ao que será un protocolo xeral segundo as diferentes tipoloxías de embarcacións e procurarás orientar aos operadores náuticos sobre como comercializar os seus produtos nesta situación. Dende a asociación reclaman tamén o apoio das administracións para garantir o emprego e a continuidade das empresas, así como para evitar perder a tempada de verán. Como ven, o coronavirus segue a copar a actualidade da nosa contorna, pero hoxe temos que darlles conta dun novo golpe contra o narcotráfico na Ría da Arousa. O operativo desenvolvido onte deixou alo menos 6 detidos na comarca do Salnés e 4.000 kilos de cocaína intervidos. A droga atopábase nun barco mercante en augas de Canarias que xa navega cara ao porto de Vigo. 4 toneladas de cocaína intervidas e 12 detencións en Galicia, varias delas no Salnés. Este é o balance que deixa a última operación contra o tráfico de drogas desenvolvida polo Greco Galicia da Policía Nacional, o Servizo de Vixiancia Aduaneira e a Garda Civil. Os estupefacientes atopábanse nun barco que navegaba en augas Canarias. Por el momento, la información que podemos facilitarle es que se produce un abordaje de un buque con bandera de Togo a la altura de Canarias, en el que se detiene a 15 tripulantes de nacionalidad africana, a excepción de un tripulante gallego, y donde se localizan aproximadamente 4.000 kilos de estupefacientes. De xeito paralelo, en Galicia realizáronse varios rexistros en Vilanova, Vilagarcía, Cambados, A Illa, Sanxenxo ou O Grove. Entre os detidos hai nomes coñecidos do mundo do narcotráfico, como o vilanovés Braulio Vázquez, coñecido Lancheiro. En busca e captura está Juan Carlos Santorum, que se deu a fuga pouco antes de ser detido. Por otro lado, en diversas localidades de la provincia de Pontevedra se desarrolla una operación que concluye con la detención de 12 personas, de las cuales 7 se encuentran en los calabozos del Cuerpo Nacional de Policía de Vigo, de la Comisaría de Vigo, y 5 en los calabozos de la Comisaría de Pontevedra. Está previsto que o barco chegue ao porto de Vigo mañá. Es previsible
que el buque apresado llegue mañana al puerto de Vigo y los detenidos pasarán a disposición judicial a lo largo del día en la ciudad de Vigo. Hasta el momento es la información que podemos facilitarles para su conocimiento. No marco da operación, os axentes tamén localizaron numerosa documentación que podería dar pistas sobre a orixe e o destino da droga incautada. Este é o segundo golpe contra o narcotráfico que se realiza no Salnés durante o estado de alarma. O operativo continúa aberto e está a ser coordinado polo xulgado número 3 de Vigo. A Deputación da Coruña destina este ano preto dos 800.000 euros a sufragar os custos de contratación de persoal técnico de turismo nun total de 57 concellos da provincia con menos de 50.000 habitantes. O programa de axudas para o que xa se poden iniciar os trámites terá este ano un impacto especial a hora de contribuir á revitalización dun sector especialmente afectado pola crise da COVID-19. Para o responsable da área de turismo do organismo provincial Xosé Regueira, o persoal técnico antóllase fundamental a hora de contribuir a deseñar novas estrategias en cada un dos concellos e aplicar novas pautas que serán imprescindibles para a recuperación do sector. De aí este importante investimento. A Garda Civil investigou o roubo da imaxe dun cruceiro existente na parroquia de San Isidro, na Pobra do Caramiñal. A peza de gran valor patrimonial está catalogada e data do século XVIII ou anterior. Unha denuncia veciñal foi a que puxo en alerta a policía local, que se achegou ao lugar para investigar a desaparición da imaxe da Virxe deste cruceiro de capela, situada en Cruceiro Novo, na parroquia de San Isidro. A figura roubada ten un gran valor patrimonial, está catalogada e data do século XVIII ou anteriores. Dende o Concello, o que vamos a facer en primeiro lugar é, estamos seguramente mañán ou hoxe mesmo, faremos unha batida pola zona con Protección Civil, descartando a posibilidade de que ese sea un acto vandálico e que ao mellor pois, a Virxe este tirada ali nun pinar ou nun eucaliptal. O galla que fora así, dentro todo malo que é, pois o galla que fora así, todo indica que seguramente non sexa así, sexa unha sustracción para decorar nunha vivenda ou para o mercado ilegal de obras de arte, que sería o máis complicado, claro, porque significaría que figuras hasta fora do Concello e difícil de recuperar. Pero, bueno, intentar facer o que se poida, facer un chamamento á ciudadanía de que, evidentemente, se alguén fixe unha maldade, pois que devolva sin ningún problema un día pola noite, que non nos enteramos ninguén e recuperamos a figura. Eso parece menos probable que poda pasar, non? Por desgraza. Dende o Concello lamentan este tipo de feitos, que, por desgraza, non é a primeira vez que acontecen. Hai uns meses desaparecía tamén outra imaxe, neste caso de San Xoán Evangelista, na casa de Casto Dios. Outro pois foi nunha vivenda privada, co cal, bueno, importante, pero neste un elemento público nos preocupa máis, ou, bueno, nos preocupa realmente igual, non? Pero, bueno, neste caso, ser máis competencia, máis responsable do Concello, pois temos que intentar solucionarlo da mellor maneira posible. Pero sí, é preocupante. Cruceiros temos máis, un cruceiro normal, digamos que é máis difícil de que se sustraia, temos outros con vírgenes, pois non sei, habrá que intentar pensar nunha maneira de protexelos, e ao mellor pois con videovigilancia, non sei, pero habrá que unha desgracia que curan estas cousas. A Garda Civil xa realizou o correspondente informe, está sobre a pista para tratar de dar co paradoiro da imaxe. O Concello de Pontevedra aprobou hoxe o inicio da contratación da mellora de infraestruturas na parroquia de Tomeza, un proxecto no que se inclúe o Centro Deportivo de Casal do Río e a contorna do local social de Lusquiños. A obra está valorada en 588.000 euros e conta cun prazo de execución de 5 meses. Cabe lembrar que esta actuación era nun principio moito máis ambiciosa, pero o informe en contra da Xunta de Galicia obrigou ao goberno local a reaxustala. Como dependía de fondos EDUS e de fondos europeos cuns prazos moi axustados, pois non nos permitía estes problemas con patrimonio e coa Xunta non nos permitía arriscarnos a perder toda a subvención. Entón, o que fixemos foi darlle para diante a esta parte do proxecto. Xa sabedes, xa o fixemos público no seu día e, por outra parte, para non perder a outra parte de subvención, o que se está estudando e elaborando un proxecto para ver a posibilidade de facer e de acondicionar un núcleo de centralidade en Marcón. Aí quero deixar claro aos veciños de Tomeza que eso sigue estando nas prioridades do Concello para facer na parroquia. Se ten que ser con fondos propios, farase con fondos propios, é dicir, non é unha cuestión de cartos, é unha cuestión de que se non o facíamos agora,
perdíamos eses cartos. Entón, para poder utilizar eses cartos, o que vos dicía é que se está facendo un proxecto para intentar que ese núcleo de centralidade se poida facer no entorno da Casa de Cultura de Macón. Rescatan unha alondra na illa da Arousa. O animal agochábase nun testo dunha antiga caseta de mariñeiros no Cantiño. Efectivos do Seprona de Vilagarcía foron os encargados do rescate que se produciu tras recibir a alerta dun veciño da contorna. Os axentes desprazáronse ata o punto e conseguiron coller a alondra empregando unha rede. O animal foi entregado despois ao Centro de Recuperación de Fauna Silvestre de Cerdedo, en Cerdedo Cotobade. Ali recibirá os cuidados precisos para recuperarse da ferida que tiña nunha das patas. Despois será posta en liberdade no seu hábitat. Os xogos de mesa son, sen dúbida, o maior entretemento deste confinamento e grazas a unha pontevedresa, a cidade do Lérez conta co seu propio Monopoly. Unha estudante do Instituto Valle Inclán decidiu aproveitar estes días para adaptar o tradicional taboleiro a Pontevedra, un modo de percorrer a Boa Vila sen saír das nosas casas. Arrancamos esta partida dende a Facultade de Belas Artes e tras pasar por Campolongo e facer unha visita no Cárcere da Lama, chegamos ata a Illa das Esculturas. Así comeza este Monoponte, un xogo de mesa adaptado á cidade do Lérez que nos permite visitar e mercar as prazas, rúas e pontes máis importantes da Boa Vila. Esta idea naceu de Isabela Estévez, unha estudante do Instituto Valle Inclán. A idea surxiu xa que vi en Twitter cunhas rapazas habían feito un Monopoly da súa cidade e pensei en facer o mesmo. O primeiro paso para seleccionar este taboleiro foi adaptalo a Pontevedra e seleccionar as rúas, prazas e edificios máis destacados da cidade. Diseñei cada parte por separado e despois xunteinas todas. Ademais, fixen as cartas de sorte e as de alquiler. E tamén o diñeiro para poder xogar como a calquera Monopoly. Xa hai dúas cousas que abundan na cidade do Lérez, esas son sen dúbida as festas e as pontes. E justamente estes foron os dous pequenos cambios con respecto ao taboleiro clásico. A este monoponte xogas igual que a calquera Monopoly tradicional. A única diferencia é que en vez de haber cartas ao servicio de auga de luz, hai cartas das festas da Peregrina e da Feira Franca. Ademais, en vez de que teña estacións como na maioría dos Monopolies, hai pontes, xa que en Pontevedra abundan as nosas pontes e foron pintadas por min. Xogar a este monoponte é completamente gratuito e só fai falla poñerse en contacto coa creadora. Calquera que quera xogar a Monopoly pode facelo sen problema. O que fago é pasar o xogo por correo e o único que pido é que se me envíe unha foto do Monopoly, xa que eu non o podo imprimir ata que remate a cuarentena. Como na versión tradicional para xogar a este monoponte fan falla dúas cousas. A primeira, o diñeiro, algo que deberedes administrar moi ben se queredes mercar edificios como o Teatro Principal ou o Liceo Casino. A segunda cousa fundamental neste xogo é ter sorte, sobre todo se queredes encontrar un parking gratuito na cidade ou se non queredes encontrarvos cun alcalde que vos mandará directamente ao cárcere. Este sábado ás 8 da tarde os balcóns da cidade do Lérez vibraron máis ca nunca. O motivo a celebración da tradicional Pontevedrada, unha cita que percorre cada ano o camiño de Santiago e que nesta edición tivo que ser cancelada pola crise sanitaria. Sen embargo, os membros da Asociación de Amigos da Pontevedrada decidiron facer unha saída simbólica dende as súas casas. Cos dorsais colgados nos balcóns e co son da bucina, os membros deste colectivo volveron poñer o foco na doazón de órganos, sangue e tecidos. Ademais, este acto serviu tamén como homenaxe aos falecidos polo COVID-19. Dende a organización de Asampo aseguran que esta edición da Pontevedrada celebrarase cando remate a pandemia.
Unha das recomendacións para as saídas dos cativos é que leven posta a súa máscara, pero en moitas ocasións non é sinxelo atopalas adaptadas ao seu tamaño. Dende o Concello do Grove están a difundir este tutorial para axustar as dos adultos ás caras dos máis pequenos. Botando man de grapas ou nós podemos converter unha máscara de adulto nun elemento de protección para os nenos. Ponemos una grapa y ahora hacemos lo mismo en el otro lado. Y así tenemos la mascarilla para niños. ¿Y qué tal me veo? La forma de hacer la mascarilla es doblando esta esquina aquí y doblando esta otra aquí y haciendo un nudo ahí. As educadoras da Escola Infantil Cativos de Ribeira elaboraron un vídeo para os seus pequenos alumnos. A través da música do baile, o persoal da Gardería Municipal pretende transmitirlles unha mensaxe de ánimo e esperanza. Sabes, hace tiempo que no hablamos. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante, puse el contador a cero. Sabes, fue como una ola gigante, arrasó con todo y me dejó desnuda frente al mar. Pero sabes, sé bien que es vivir. No hay tiempo para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprendería a volar. Y si miro todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo. Este bicho es un abismo. Se me cansa el cuerpo, se me parte el alma y a llorar. Pero sabes, he aprendido tanto, tanto. Esta vida me ofreció una nueva oportunidad. Y ahora sabes, sé bien que es vivir. No hay tiempo para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprendería a volar. Y si miro todo como un niño, los colores son intensos. Yo saldré de aquí si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. Me toca ser feliz. Ahora soy feliz. Porque sé bien que es vivir. Ahora sí que sí. Unha das festas máis populares cada ano no Estado é a Feira de Abril, un evento que a crise do coronavirus levou por diante. Sen embargo, como di o refrán, o mal tempo boa cara. E senón que llo digan a estes veciños de Pontevedra. Os balcóns da Rúa Arcebispo Malvar convertéronse esta fin de semana en pequenas casetas andaluzas. Ali non faltaron nin os abanicos, nin os lunares, nin as flores, nin, por suposto, as ganas de pasalo ben. E así, con moito arte e con moito humor, celebraron a súa propia Feira de Abril.
Con estas imaxes despedímonos. Voltamos mañá con máis información nestas novas do día especial pola crise sanitaria. Pasen boa noite. Ata mañá.